Escollín un texto meu que ten unha certa unidade, e do meu libro Contra a síndrome NNA, non hai ningunha alternativa, unha aposta pola esperanza, e titúlase Bágoas de loito no ancoradoiro, o loito e o loito mouro do chapapote do Prestis que asolagou a nosa terra. No ancoradoiro, en Lira, en Carnota, zona cero, grosas bágoas de loito, un loito espeso, mesto, mouro como a morte, emporcaron a brancura do Nadal. E o silencio, só acompañado do ruído compasado do traballo no chapapote de mariñeiros e voluntarios chegados da Galicia solidaria e da humanidade fraternal, apagaba a ledicia das panxoliñas. Eu lembraba os sons maravillosos da doce romaxe de crentes galegos que convocara ali a miles de romeiros en setembro de 1989 para ancorar no futuro. Precisamos novos folgos, comenzaba berrando o pobo na celebración, feita no Piñeiral a carón da praia do Ancoradoiro, desexando unha nova áncora de salvación na tensión parusíaca cara ao futuro, activa no presente. Ancoramos no futuro, pois nós creemos de verdade que a Pascua anticipa o reino da liberdade. Con todo, xa se escoitaba ali que ninguén cree xa nos políticos, pois son comenenciudos e faltalles moita vergoña, aínda que tamén se recoñecera daquela que non todos os políticos son iguais. E eu vi estes días na televisión a un Believer USA President dicíndolle un Little Spain President, I believe in you, ou dito na nosa lingua, o presidente Aznar di nunca máis e eu creo nel. Deus lle conserve a fe, señor Bush, pero os mozos galegos pintaban nas paredes da universidade que veño do bigote limpar o chapapote. Porque a pesar da fe, comiñas, de Bush, a realidade é que, como dicía hai uns días Gilles Servat, un cantante bretón de voz fonda e auténtica, desde o escenario do vigués Pabellón das Travesas, os políticos menten e son uns cobardes. Non falaba por falar, este francés armoricano falaba do desastre do petroleiro Erika que emporcou as súas praias hai 3 anos. Xa escoitaran daquela do seu goberno os cantos de serea co mesmo son de nunca máis, pero el cantaba, Erika, Erika, o único que cambiou na terra nesta final de milenio foi a merda humana. Ele e o noso gaiteiro Carlos Núñez pasearon en sincera fraternidade as bandeiras galegas e bretona por un escenario no que se escoitaban nun impresionante e armónico son gaitas galaicas e armoricanas coreadas por un público entregado que si berraba con fe e esperanza, nunca máis. Os gobernos central e autonómico chamaron carroñeira a oposición por pedir a súa dimisión por ineptos, pero era algo que debían facer simplemente por dignidade ou por imperativo legal, como dixo Beiras. E o presidente da Xunta falaba eses días sen erguer a ollada do papel sabedor de que a súa actuación foi para caerlles a cara de vergoña. A pesar de todo, quero rematar estas letras nas vésperas do Nadal anunciando unha esperanza que me nace da fe, das cinzas da negra sombra pode xurdir un pobo novo e unha humanidade nova. O labor das novas brigadas internacionais de voluntarios semella o novo rostro da fraternidade universal. As xentes do mar e o resto dos galegos están a traballar xuntos, unidos na defensa do seu medio e xeito de vida. Do irmanamento xurdirá unha Galiza nova, máis experta, acadará o posto que lle corresponde e que ten merecido por séculos de séculos. Amén.